constatamos que a taxa de paro en Galicia, no terceiro trimestre do ano, situouse nun 14,86%, iso significa 7 décimas por debaixo do segundo trimestre. No segundo trimestre do 2010 estaba nun 15,6%. Por lo tanto, este dato entendemos que reflicte que seguimos manteñendo o diferencial positivo coa taxa de paro en España, que neste trimestre situouse nun 19,79%, no anterior estaba nun 20,09%, é dicir, hai unha baixada de 3 décimas, e en Galicia temos unha baixada de 7 décimas. Polo tanto, a conclusión que poderíamos extraer é que se mantén o diferencial positivo entre ambas taxas, máis favorable para Galicia que para o resto do Estado, e cun descenso máis importante en Galicia que no resto do Estado.